Teño un resfriado duro, non é COVID. Así que vamos alá, a ver se son capaz. Bueno, quería comenzar comentándolles que hoxe na Xunta de Goberno de novo vamos a aprobar moitos proxectos que para tanto concellos como asociacións da provincia que alcanzan unha inversión de 5,9 millóns de euros. Estamos a falar de 1,7 para o Plan Concellos, 800.000 para infraestructuras, 1,1 millóns para subvencións fotovoltaicas, 500.000 para unha subvención do Hub de loita contra a fenda digital, 410.000 para subvencións de igualdade a concellos e asociacións, 500.000 para confrarías e cooperativas, 470.000 para subvencións no ámbito social e 550.000 para axudas no ámbito da cultura. Moi brevemente, no Plan Concellos, como lles decía, 1,7 millóns que van dirixidos a Bueu, a Cañiza, Moaña, Nigrán, Pontecesures, Cerredo, Cotobade, Poio, Grove, o Rosal, Barro e Salvaterra. A maioría destes recursos son da liña 3 de emprego, 7 achegas para contratar a 93 personas. Na liña de investimentos, máis de 695.000 euros, cerca de 109.000 para Cerredo Cotobade, que vai permitir financiar a mellora do firme da estrada acoutada Campo Danta en Pé da Moa, en Aguas Santas. Para apoio, cerca de 222.000 euros que van a permitir financiar a mellora do entorno do Centro de Saúde de Anafans, para Salvaterra máis de 264.000 euros, para a mellora de camiños en diferentes núcleos e para o Rosal 100.000 que vai permitir financiar obras de reconfiguración dun camiño nese concello. En infraestructuras, teño que informarlles que xa sacamos a contratación ás obras do segundo tramo da mellora da mobilidade no Rosal, en Tabagón, Goián. Xa fixéramos a primeira fase que está rematada, que era de 1,7 kilómetros, e agora a segunda, que é de 1,8 kilómetros. Isto vai a permitir transformar por completo esta vía que ten unha moi longa espacio, son máis de 4 kilómetros e, polo tanto, pois seguimos avanzando e, ademais, temos tido xa información, aínda que non oficial, de que nos la van a financiar co DUS 5.000. Polo tanto, tanto a Deputación de Pontevedra como o Concello do Rosal imos de novo pois a recibir moitos recursos dos Next Generation. Esta segunda fase ten un orzamento de cerca de 796.000 euros. Por lo tanto, seguimos avanzando nese modelo de mobilidade amable, sostible, saudable, que, por certo, nos referencia en toda España. Onte, en Valladolid, que se fixo o 7º encontro de cidades, a Deputación de Pontevedra foi a gran referencia que foi mencionada polo Ministerio de Mobilidade, polo de Transición Ecolóxica, pola DST, pero tamén por moitos concellos de todo o Estado, non? Que siguen as pautas que dende aquí se marcaron para pois utilizar as nosas boas prácticas. Lles comentaba tamén que vai unha subvención de 1,1 millóns de euros para instalacións de fotovoltaicas. Estamos a falar de dous proxectos, un de sistemas sostibles de xestión de auga, que vai a permitir a mellora da eficiencia enerxética en instalacións de abastecemento e depuración de aguas residuais. Vai a ser en Barro, a Cañiza, Grove, Marín, Meis, Nigrán, Ponteareas e Pontecesures. Neste caso, estes concellos van a ter accións que ascenden a 770.000 euros que van a permitir pois sustituir equipamentos como bombas, cadros de mando, sistemas de arranque, incorporación de novos dispositivos de sensorización de caudalímetros,
rototamices, ondas de oxígeno, etcétera, etcétera. En definitiva, vai a permitir que a xestión de auga sexa máis sostible e se xa sempre foi moi importante, pois imagínense vostedes nunha situación como a que vivimos, que pasamos de unha declaración de seca a inundacións. É fundamental este tipo de proxectos, polo tanto, eu quero poñer moi en valor a estes concellos que se adheriron a este proxecto que a Deputación de Pontevedra presentou ao IDAE. E a segunda, que presentamos, que ascende a 350.000 euros, é a instalación de xeotérmicas sostibles. Isto se vai a facer na Illa da Arosa e a Cañiza e vai a permitir instalar xeotérmicas sostibles, o que vai a permitir unha enorme reducción de CO2 ao ano a menos da metade das actuais, por lo tanto, un 50% menos de emisións de CO2. En este caso, como lles decía, a Illa da Arousa e a Cañiza. Tamén aprobamos a subvención do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, que ten un enorme orzamento, 500.000 euros. O Goberno de España nos dá unha subvención de cerca de 281.000 euros e a Deputación aporta 219.342. Este proxecto é un proxecto moi importante. Saben vostedes que existe unha profunda fenda digital, sobre todo nas persoas maiores, pero moi particularmente no medio rural, non? Ter proxectos que nos permitan loitar contra esa fenda digital é fundamental, porque agora a maioría de todas as actividades que realizamos se fan de forma digital e hai un número moi importante de persoas que se ven incapacitadas para poder desenvolvelas. Por lo tanto, con este proxecto vamos a facer actividades de capacitación e formación en habilidades e competencias digitais. Vamos a desenvolver unha plataforma innovadora de formación que ademais vai a crear módulos de contidos e vamos a desenvolver servicios e solucións inclusivas e accesibles. Por lo tanto, poñemos xa en marcha este proxecto que eu creo que é un proxecto fundamental, non? E que tamén mostra a unha administración provincial moi consciente dos beneficios que ten a digitalización, pero tamén dos problemas que xenera e, polo tanto, ao lado das persoas, facilitando que poidan ter capacitación, non, para poder moverse neste mundo digital. Lles comentaba tamén que aprobamos agora as 11 subvencións para concellos e asociacións. Estamos falando de 410.000 euros, tanto as subvencións a concellos para a promoción da igualdade e a loita contra a violencia de xénero, como subvencións a entidades de iniciativa social suben este ano. As dos concellos 30.000 euros e as de iniciativa social 42.000. Os concellos van a recibir subvencións por 260.000 euros que van a permitir realizar todo tipo de accións vinculadas á promoción da igualdade e as entidades de iniciativa social van a recibir 150.000 euros cos mesmos obxectivos que as que damos nos concellos, pero neste caso asociacións que traballan a prol da igualdade, a prol da loita contra a vulnerabilidade das mulleres e contra as violencias machistas. O ano pasado recibiron subvencións 50 concellos e 43 entidades sociais. Tamén hoxe aprobamos as axudas de subvencións a confrarías e cooperativas agrogandeiras. Estamos a falar de 250.000 euros tanto para as confrarías como para as cooperativas agrogandeiras. E para que sirven esta financiación? Pois para comercializar e valorar as producións, para formar técnicamente e asesorar para desenvolver actividades vinculadas a proxectos de investigación e innovación tecnolóxico, tamén para o uso das novas tecnoloxías e das enerxías renovables, para o aforro enerxético e para divulgar pois todas as posibilidades que hai que reducir
custos tamén para material para a vigilancia das producións das confrarías e para investimentos para a mellora dos servicios que prestan. De feito, moitas cooperativas e confrarías pois están comprando moito material e instrumental moi avanzado gracias a estes recursos da Deputación de Pontevedra. Tamén quería comentarlles, moi resumidamente, que tamén aprobamos as bases para entidades que desenvolven actuacións no ámbito social. Estamos a falar de 470.000 euros que van a permitir pois que moitas asociacións da nosa provincia pois podan realizar actividades tales como comedores sociais, bancos de alimentos, asesoramento e fisioterapia, iniciativas de integración sociolaboral de persoas en risco de exclusión social, proxectos para promover o benestar e respiro familiar, atención a persoas con diversidade funcional e un largo, etcétera, de actividades que van a permitir que as persoas máis vulnerables teñan asociacións que poidan prestarlle esas actividades que son fundamentales. No que se refire ás axudas culturais, hoxe tamén aprobamos 3 liñas de axudas que ascenden a 550.000 euros que van destinadas a entidades de carácter cultural. As primeiras delas, axudas para actividades cultural das asociacións da provincia, son 250.000 euros que permiten que moitas asociacións poidan ofertar cultura na provincia, consolidar ese sector cultural tan potente que temos e, sobre todo, contribuir a que en zonas menos poboadas se poidan desenvolver actividade cultural. A segunda liña é a que vai dirixida a organización de festivais ou certames musicais e teatrais de prestixio. Aquí non están as axudas aos grandes festivais, son 150.000 euros, pois, por exemplo, para financiar o Canteira Fest, o ICFEN, o Festival Internacional de Jazz de Cangas ou de Títeres de Redondelas, entre outros. E, por último, as axudas para a organización de festivais e certames cinematográficos de prestixio que teñen unha financiación de 150.000 euros que van dedicados a subvencionar os festivais integrados na marca Rías Baixas Film Fest. Saben vostedes que son o Festival de Cans en Porriño, o de Cine Inclusivo en Vigo, o Friki Film Fest tamén en Vigo, a Primavera do Cine en Vigo, o FIC Bueu en Bueu, o Plic Dog en Tui, o Curtas Festival do Imaginario en Vila García e Novos Cinemas en Pontevedra. E agora lle pido a César Parcero, coordinador do proxecto de investigación do municipio, que me acompañe. Antes tengo que beber. Isto me está bien por presumida. Levo 6 meses dicindo que eu non collo gripes, que non collo resfriados. E como a naturaleza moi sabia diso, pois sí que colles, como todo o mundo. Bueno, non te poñas moi cerca que non te quero pegar virus. Bueno, quería comentarlles, este é un proxecto que para nós ten un enorme valor. Estamos encantados de traballar co INCIP e co CSIC en poñer en valor o maravilloso, extraordinario, único patrimonio arqueolóxico que temos na provincia. Tiñamos firmado co INCIP e CSIC un proxecto, un convenio cun valor de 270.000 euros que tiña diferentes actuacións, intervencións en xacementos, charlas e conferencias para a posta en valor de ese patrimonio e a recuperación de materiais de Bendoiro que, cando cheguemos a ese punto, que vai a ser moi pronto, informará César Parcero, porque a verdade é que é unha maravilla de proxecto, non? O primeiro, nas intervencións en xacementos, imos actuar en 8 concellos, 8 actuacións que se van a desenvolver
entre este 23 e o ano 24. No 23 será nas Torres de Oeste en Catoira, en Cambados, na illa de San Sadurniño, en Fornelos, nos Chozos do Alén e en Cuntis, en Castro Landín. Xa no 24 imos actuar en Forcarei, en Garellas, en Vilagarcía Lobre, en Cano dos Ouros, en Oia, e en Petroglifos de Gargamala, en Mondariz. Aquí o que pretendemos é estudiar materiais arqueolóxicos de intervencións recentes ou que se conserven en museos e tamén ter máis información, traballo de campo nestes 8 espacios, nestes xacementos con metodoloxías de mínima invasión que nos van a permitir obter moita información sobre os elementos arqueolóxicos e sin producir impactos nestes espacios. A segunda son as charlas conferencias que imos a facer en 7 centros de ensino e en 2 instalacións da Deputación entre febreiro e maio. Todavía estamos a traballar para poñer as datas, pero van a ser entre febreiro e maio. Unha delas, ademais os títulos son maravillosos, la verdade, pois teño que felicitar porque tamén os relatos son moi importantes nas intervencións. Banquete na Lanzada, dieta e cultura material galaica, que se vai a facer no Carlos Otero Vilariño, no IES de Vila Longa, en San Senso. A segunda, vivindo no deserto 1000 anos atrás, en As Neves. Machados da prehistoria recente na costa pontevedresa, que se vai a Chatarra ou Tesoro, en Pollo, enigmáticas marcas arqueolóxicas na paisaxe, ou non tanto, en Vigo, ovellas, touros e porcos, sacrificios de animais na Idade de Ferro en Ponteareas, arqueoloxía dunha aldea abandonada, as paredes bellas de Silva Oscura en Forcarei, actividade metalúrxica e contaminación atmosférica desde a prehistoria en Tui, ouro, estaño e bronce, traballando metal nos castros galaicos que se desenvolverá en Lalín. E, por último, baixo terra, investigando os conflitos do pasado contemporáneo que se vai a desenvolver tamén na sede en Vigo. E o punto terceiro que lles comentaba é a recuperación de materiais de Bendoiro, que lle dou a palabra a César Parcero para que o conte con máis profundidade. Bueno, grazas, bons días. Moitas grazas á presidenta e a todo o equipo da Deputación unha vez máis por facer realidade este convenio, por apostar por esta liña de traballo que para nós, bueno, é o tipo de actividade que nos facemos e, lógicamente, nos parece moi interesante, pero que creemos que é unha achega moi importante, moi original que un organismo público pode facer para axudar aos concellos da provincia e aos cidadáns que viven neses concellos a recoñecer mellor os sitios patrimoniais que teñen ao seu redor, a darlles un valor social ou incrementar ese valor social e, polo tanto, a producir un enriquecemento das formas de vida desta xente e do seu recoñecemento da paisaxe que rodea. Como decía a presidenta, unha das liñas de traballo, aparte da intervención nestes 8 sitios que ela enumerou, é o estudo de materiais arqueolóxicos de distinto estilo e, en particular, un conxunto de materiais co que xa imos empezar a traballar nestas próximas semanas. Son materiais do Castro de Bendoiro, do Castro e Castiño de Bendoiro. Bendoiro é un conxunto de sitios arqueolóxicos que está no concello de Lalín e que foi excavado no ano 2006-2007 cando se construíu a liña do Ave. Foi parcialmente afectado por a liña do Ave, aínda que se fixo un túnel para salvar os sitios arqueolóxicos, se fixeron excavacións na contorna dos sitios e apareceron elementos que non se coñecían e neses elementos arqueolóxicos apareceu un conxunto moi interesante de materiais que de momento estaba depositado provisionalmente no Museo de Pontevedra, pero que dentro deste convenio o que queremos é tentar de recuperalos para, se é posible, esa é un pouco a intención, esperemos que si sea posible, que se sean expostos de forma permanente no Pazo de Liñares en Lalín, que é, digamos, o sitio máis próximo ao lugar onde foron atopados e que nos parece o lugar máis natural para que se sean expostos e disfrutados pola cidadanía. O conxunto de materiais é moi amplo, en cada excavación arqueolóxica se recuperan milleiros de pezas arqueolóxicas e o que fixemos foi unha selección daqueles materiais que creemos que teñen máis
potencialidade para ser expostos e para, digamos, para contar un relato máis interesante para a xente que os vaya a visitar. En particular, trátase de materiais metálicos e tamén de algúns materiais líticos e recipientes de cerámica que se van a limpar, consolidar, restaurar para que se sean pois iso, perfectamente visibles e perceptibles pola xente. Os materiais metálicos deste sitio son moi interesantes porque hai entre eles, estamos vendo aquí nas imaxes algúns exemplos, algúns materiais máis ou menos convencionais, o que estamos vendo aí, bueno, o que víamos na imaxe anterior unha moneda de época romana, ou o que víamos noutra imaxe parte dunha fíbula, dunha fibela, dun broche que son moi comuns nos castros de toda Galicia, pero hai outros materiais que son bastante máis excepcionais. Por exemplo, este espiral de ouro que vemos aquí, ou un brazalete de bronce, que seguramente vexamos tamén en algunha outra imaxe, que son materiais, en principio, que non son da época dos castros, e que apareceron na contorna destes dous castros e que plantexaban un dilema moi interesante, non? Porque era pois, ver que fan materiais tan antigos na contorna de dous sitios de Ría do Ferro. O que parece é que realmente, como pasa moitas veces, o espazo no que están os castros de Bendoiro ten unha ocupación moi longa no tempo e antes de que se construíran os castros ali, como 1000 anos antes, máis ou menos, houbo un lugar probablemente de enterramento que deu lugar a que a xente se enterrase con este tipo de obxectos e que, polo tanto, apareceron na contorna dos castros que, en principio, non teñen, xa digo, relación coa ocupación dos castros, son moi anteriores, pero que forman parte desa paisaxe cultural que se foi sucedendo ao longo do tempo no espazo de Bendoiro. Entón, con estes materiais, como decía, o que se vai facer é limpalos, consolidalos, restauralos, etc., e tentar de facer todas as xestións coas administracións pertinentes, en particular coa Xunta de Galicia e tamén co Museo de Pontevedra, para que podan ser expostos de forma, en principio, non sei se permanente, pero polo menos por un período moi longo de tempo, nas instalacións que a Deputación arranxou no Pazo de Liñares e que xestiona o Concello de Lalín e que, bueno, creemos que, como decía antes, é o sitio natural onde estes materiais deberían estar. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Non sei se teñen algunha pregunta sobre esta ou outras cuestións. Van a ser simultáneas. Vamos a empezar a traballar na recuperación deses materiais, pero tamén a empezar a traballar nos sitios que a Presidenta enumerou antes, en particular. Agora xa estamos únicamente pendentes de facer os convenios para... Perdón, sí. Decía que imos traballar en paralelo na recuperación deses materiais, pero tamén empezar a traballar neses 8 sitios que antes enumerou a Presidenta. En particular, os dous primeiros que se vai traballar son as Torres do Oeste, en Catoira, e a Illa de San Sadurniño, en Cambados, unha vez que teñamos os permisos necesarios para empezar a facer o traballo de campo. Para que lles quede así claro, non? No 22 comenzaron xa os traballos, que se realizaron as bases para a intervención en espacios e a selección e valoración de materiais do Castro de Bendoiro, porque isto fixemos moi democráticamente. Lles dixemos aos concellos da provincia que teñen xacementos que íamos a desenvolver este proxecto e aqueles que mostraron interés foi cos que acordamos cales iban a ser os lugares de intervención. Por lo tanto, no 22 bases, contacto cos concellos para o desenvolvemento dos proxectos de intervención que vamos a desenvolver e agora esta segunda parte é que haxa xa actuacións no 23 naqueles que lles comentaba, Catoira, Cambados, Fornelo e Cuntis, e no 24 Forcarei, Vila García, Oia e Mondariz, e logo as charlas e conferencias que se van a dar neste 23 en 7 centros de ensino e nas instalacións da Deputación de Pontevedra. E este é o convenio, non, que temos do 22 ao 24 con Incipit, con CESI, que ademais terá continuidade, non? Porque pois a verdade é que todo o traballo que temos desenvolvido, se afirmáramos outro anterior, pois nos ten dado moito coñecemento, moitas bases, e ademais este ano a verdade é que ten moito que ver con esa campaña turística que fala da orixe, e está claro que non somos así como somos, e temos esta relación co territorio porque fai moitos centos, miles de anos antes aquí xa houbo xente que deixou a súa cultura, o seu patrimonio, a súa forma de vida, a súa forma de alimentación, que tiveron conflitos, como se resolveron. Por lo tanto, o que estamos facendo é recuperar a orixe, non? E da man de unha institución como o CSIT Incipit, que teñen tanto coñecemento acumulado, por lo tanto nos permite facer as cousas ben.
Así que parabéns e seguiremos traballando. Algúnha cuestión máis? Pois agora lles pido que se queden un rato máis, porque claro, como traballamos tanto, ven agora María Ortega, que lles quere tamén anunciar cousas. Bueno, grazas. Moi bo día a todas e a todos. Moitas grazas unha vez máis por estar aquí acompañándonos para presentar este novo proxecto ou programa do Departamento de Memoria Histórica da Deputación de Pontevedra. Desta volta vos queremos presentar un proxecto que forma parte de outro máis grande que se chama Gravadas na Memoria. Gravadas na Memoria recolle a testemunha de 6 persoas que viviron moi de preto ao golpe de Estado, a represión, a posterior represión franquista. Con este proxecto marcámonos o obxectivo de recuperar aquelas historias en primeira man, en primeira persoa, de xeito que poidéramos recuperar estas historias que sufriron as persoas durante a represión para que non se perdan. Podes comprender que son persoas de avanzada idade e se non recollemos estas testemunhas, pois o máis seguro é que se perdan ou que se esquezan co paso do tempo. Entón, parecíanos vital recollelas. Estas grabacións permítennos facer un percorrido pola memoria durante o tempo republicano, así como durante o golpe de Estado e a posterior represión. E ten un protagonismo moi especial, como non pode ser de outro xeito, cando falamos da memoria do país, a illa de San Simón. Porque algunhas destas persoas foron a illa, incluso no caso de un home e unha muller que se coñeceron ali na illa porque ela ia levar notas na roupa a un familiar que estaba preso e coñeceu a persoa que posteriormente foi o seu home. Entón, a illa ten unha importancia nestas historias. Gravadas na Memoria está formado por 5 vídeos unhas pequenas que son pequenas pezas que todas as persoas poderemos visionar a través da web da Deputación de Pontevedra. Como vos dicía, Gravadas na Memoria é a terceira pata dun gran proxecto que xa iniciamos
ca publicación do relato, neste caso, autobiográfico de Maribí Villaverde, e que continuaremos con outras persoas de relevancia, e que seguiu tamén co que denominamos Cai de Caixón, donde recopilamos arquivos escritos, documentais e audiovisuais da memoria, de historias da represión. No primeiro mes de vida, teño que dicirvos que este proxecto de Cai de Caixón xa conta cunha participación de aproximadamente dunha vintena de particulares e organismos, como, por exemplo, o Instituto de Estudios Milloráns, que nos cederon o material para poder recopilalo e subilo a noso atopo, para que este a disposición do público en xeral, na maior parte dos casos, ou senón, polo menos, naqueles documentos onde hai datos que, por temas de protección, non se poden facer públicos abertamente, pero sí poden estar a disposición das persoas investigadoras. Como sabedes, o obxectivo do arquivo da Deputación é convertirse no gran lápiz de memoria de toda esta memoria que na actualidade aínda fica no ámbito familiar. Non só queremos recompilar documentos e fotos, senón tamén o propio relato. Ese relato que corre o perigo de perderse e que intentamos recuperar a través de gravadas na memoria. Temos claro que a memoria é patrimonio de todas as persoas da nosa sociedade, do noso país, pero eu creo que é un patrimonio internacional, mundial, que nós, como administración pública, temos a obriga de coidala e poñela a disposición de todas e todos como un ben de interese xeral. Agora vos deixo cas miñas compañeiras para que vos falen un poquinho máis polo miúdo do que recolle este proxecto, de quenes participan e de como se desenvolveu. Moitas grazas. Bueno, pois, en primeiro lugar, agradecer dúas cousas. Unha, que a Deputación tivese esta idea, esta iniciativa, que é necesaria, pero máis que é necesaria, é urxente. Urxente non urxentísima, porque a materia coa que estamos traballando é altamente sensible, son persoas moi maiores, e, de feito, había dúas persoas que queríamos entrevistar e non puidemos, unha porque morreu e outra porque xa non está en condicións. Entón, urxe facer este traballo e a verdade é que parabéns pola iniciativa e agradecer que confiasen en nós, porque alén do traballo que María Xesús López Escudero e máis eu fixemos, a nivel personal, pois é un luxo poder compartir as horas que compartimos coas persoas que entrevistamos e con outras persoas que non están aquí, porque para nós mesmo é un tesouro, non? Poder gozar de momentos únicos que esas persoas son parte da historia, dunha historia non contada e dunha historia que non está nos libros de historia e que, grazas a este proxecto, vai estar a disposición da cidadanía. E precisamente de San Simón eran as lavandeiras que quixemos entrevistar e bueno, por nada, non? Entón, nese sentido sí que foi de alguna maneira un fío condutor e bueno, xa non nos quedou outra que entrevistar xa os descendentes, non, desas persoas. E bueno, pois María Xesús López Escudero é un referente dentro da investigación, a loita pola memoria no país, e a verdade é que foi un luxo traballar con ela e que vos vai comentar así algunha das persoas concretas coas que traballamos. Bueno, pois grazas, Eva Menjuto, por suposto, polas túas verbas. E, como non, pois agradecer tamén á Deputación, non? A realización de todo este proxecto que nos permite achegarnos pois a unhas vidas, a unhas experiencias dramáticas, non? Que están afrontadas sempre non desde o dramatismo, sino desde a xenerosidade. Son xente que participan nas entrevistas sin ningún ápice de rencor nin de ansias de venganza, sino todo o contrario. O que queren é dar a coñecer as vidas
deses familiares que perderon pois por la loita por uns ideais, non? Nestas entrevistas o que vemos é que non son somente as protagonistas, as verbas, as palabras da xente entrevistada, senón que tamén teñen unha importancia enorme as fotografías, as imaxes, as cartas que conservan e os obxetos, porque os obxetos en todo este entorno se converten tamén en protagonistas polo gran simbolismo que poseen. Eses obxetos que falan da xente que os tivo, deses seres queridos, non das familias, que nun labor de resistencia e de rebelión, pois conservaron todo ese material nuns momentos de silencio, de opresión, de ignorancia e de violencia, e fronte a iso, nese acto de rebeldía, as familias o que fixeron foi guardar todo ese material para algún día sacalos á luz. Ese material que viviu agochado moito tempo, porque, por suposto, en épocas de ditadura e na postditadura, desde logo entraban cando querían nas casas, arrasaban con todo, porque non somente se interesaba matar a xente, senón que interesaba era non deixar constancia da súa existencia. Quero dicir, anulalos tamén como persoas e anulalas como persoas. Entón, ese acto de resistencia e dignidade permitiu precisamente guardar todo ese material. Entre as mulleres e homes que entrevistamos, Carmen Araujo de Vigo é a persoa que ten 100 anos xa, a maior delas, e, bueno, pois, esta muller nos lembra como viviu uns anos para ela, os máis felices da súa vida foron os da República. Unha muller que fala do seu avó, que precisamente era originario daqui de Mourente, José Araujo Pérez, que era socialista, e que era canteiro, foi para Vigo, e precisamente despois foi artífice de unha serie de edificios emblemáticos de Vigo, mais sobre todo da Casa do Pobo. E ela lembra, desde logo, con moitísimo agrado, os anos vividos despois dos anos 20, da construcción desa Casa do Pobo, onde había cantidade de actividades de tipo cultural, sindical, e ela participaba neles, non? A partir xa do alzamento, xa uns días antes, lembra como saía do instituto cos 14 niños despois de obter unhas boas notas e chegaba a casa pois cunha chea de ilusións polo medio, cun futuro moi prometedor, mais aos poucos días o alzamento militar troncou todo iso, mudou completamente a situación da familia con 2 tíos apresados e un deles asasinado. Lembra como, falabas de San Simón, precisamente como de pequeniña iba, de pequeniña xa de mociña, pois ia a visitar ao tío primeiro ao cárcere de Vigo, ali no Príncipe, non? Donde está o Museo Marco, e despois foi a San Simón, non? A visitar, quero dicir que xa unhas adolescencia, neste caso, marcada xa e aniquilada, marcada pola ausencia dos seres queridos, non? Josefa Mojón, da Cañiza, outra das entrevistadas, irmá de Antonio Mojón, que foi un dos asasinados na Cañiza xunto coa alcaldesa, e garda unha serie de obxetos como o gran tesouro, e desde logo os ollos se lle iluminan cando colle a pluma Parker, que o seu irmán, que era mestre, Antonio Mojón, que tiña 21 anos, que foi asasinado, e con esa pluma pois escribiu unha dedicatoria nun cadro que lle adicaba aos pais, e nesa dedicatoria precisamente pedía perdón para a xente que o asasinara, non? O sea, a grandeza desta xente que, aparte de loitadora, pois era impresionante, non? Os seus sentimentos. Mostra, por exemplo, unha lápida que lle puxeron no cemiterio e que levantou tamén digamos que polémica, porque lle obligaban a retirala simplemente por figurar unha inscripción que poñía a gadaña chegou a vida de Antonio Mojón con 21 anos, non? Entón, como non aceptaban esa palabra de gadaña, mais o pai dela negouse a retirala, non? No cemiterio. Unhas vidas e unhas familias totalmente marcadas polo desastre do alzamento, pola barbarie fascista, e que guardou todo este material
garda tamén as esquelas que publicaron anos despois, no 60 aniversario, por exemplo, no Faro de Vigo, e que tamén houve problemas, simplemente por poñer frases como tu familia non te olvidará, nunca podrá comprender, porque hai que matar ás persoas por un ideal. Bueno, pois esa frase simplemente nas esquelas xa plantexaba problemas. Na actualidade aínda esta muller, Josefa Mojón, comenta como sufre a marcarse na cañiza por seguir combativa, porque é unha activista da memoria e que participa en todo tipo de homenaxes que se poden facer ao seu irmão e aos asesinados da cañiza, e como, pois, ao participar e ser unha das personaxes do péndulo da obra de teatro, que se non hai pouco, pois resulta que houve xente que volveron outra vez xa a presionar sobre ela e retiraronlle os xeranios da porta da casa, con moi bo sentido de humor, menos mal que me deixaron as macetas, non? Vidas marcadas por completo por toda esta barbarie fascista, como, por exemplo, a familia do recunado da que nos vai falar Eva Mejuto. Temos unha pílula para ver a historia de Mojón, pero casi o vemos para finalizar. Pois outra das persoas que entrevistamos foi Antonio Recuna, que foi o primeiro alcalde de Vilagarcía da democracia, e o seu tío foi o último da República. E, bueno, pois falando dos xetos, entre as distintas cousas que nos contou, pois foi, que nos amosou, foi un debuxo que lle fixo Reixiño, que foi un dos presos máis novos que estivo en San Simón e co que el compartiu moitos momentos dentro da illa e despois, non? Pois, bueno, a toda a súa familia represaliada e, bueno, pois unha historia que casi percorre o século XX, tamén anda polos 90 e pico anos, e aínda cunha lucidez abraiante e cunha vontade. Creo que todas as persoas entrevistadas acababan con: é moi necesario recuperarmos, é moi necesario lembrarmos para que isto non se volva a compartir. Os máis novos que entrevistamos foron a Bernardo e a Teresa Nores, que son fillos precisamente de dúas persoas que namoraron en San Simón, e, bueno, pois tamén contan unha familia de Cangas moi afectada, moi represaliada, con dúas persoas moi directas asesinadas, pero moitísimas persoas presas e marcadas durante moitísimos anos. E aí hai momentos tamén moi fermosos, nos que gardan como a tesoura, estes obxetos dos que falaba María Xesús, pois desde unha caixa de madeira que o seu pai lle agasallou a súa nai, que, como vos digo, coñeceronse cando a nai levaba roupa limpa e comida a un preso de Aragón, que era o que ela de alguna maneira se comprometía a cuidar. Acabou, digamos, ampliando o seu obxectivo inicial e namorándose dun dos presos. Pois esa caixa que se tallou dentro da propia illa, dentro do propio campo de concentración, pois aínda agarda, non? Así como hai outro documento tamén, pois a propia sentenza pola que fora condenado a morte o seu pai, que finalmente pois fora reducida a pena, unhas cintas que lle deron ao seu tío, que foi, bueno, pois que tamén morreu no barco Liberdade, non? Loitando pola República. E, bueno, pois a verdade é que unha experiencia que creo que para calquera persoa que se chega ao vido moi emotiva, moi emocionante, pola parte histórica, pero creo que tamén pola parte humana, non? Porque son testemunhos persoais, de persoas individuais, pero que representan unha colectividade dunha xeración que foi silenciada, que viviu co xugo de seren persoas marcadas e que falan con orgullo, falan con dignidade e rompen ese silencio para compartir xenerosamente pois coa xente que, sobre todo, falaban das novas xeracións, non? O importante de que a xente máis nova chegue ao seu relato. E a última persoa que entrevistamos, xa vos fala María Xesús tamén. Bueno, pois foi Antonio Monroy, que tamén anda polos 90, eu creo, non?
E, bueno, pois, no seu caso, volvemos falar dunha infancia aniquilada, privada, pois, de seres queridos. E, neste caso, foi o seu pai, Adolfo Monroy, que aos 41, pois, asasinaron, non? Bueno, fala cunha sensibilidade impresionante da figura da nai, o sea, porque é moi importante, desde logo, a presenza das mulleres, todo o que sufriron, non? Despois desta barbarie e durante todo este tempo, e fala da figura da nai, e sempre di que foi unha mártir, que foi unha morta en vida, e di nun momento, porque ao meu pai mataron e rematou todo, mas ela logo viviu toda a vida con esa pena, conta como choraba todos os días, vestiuse de negro, e nunca máis sacou pois a cor negra do seu armario, non? Fala, pois, comenta, tamén fala dos victimarios, fala do rabioso, ese garda civil que, bueno, que se asañaba coa xente, e nos dá o que decía Eva, pois un pouco un fresco de todo o que era a época aquela en Bouzas, en Alcabre, non? O sea, todo o que foi a represión naqueles anos en toda esa zona, falando dos falanxistas, falando mesmo como da Igrexa, cando, por exemplo, o pai pois o deteñen e entón a nai busca axuda por todas partes, vai visitar ao cura, pídelle un certificado de boa conduta, o cura lle di que non lle dá porque non o coñece, cando as fillas iban a catequesi, estaba farto de saber quen era. Fala un pouco tamén do tema da escola, que aparece presente en diferentes entrevistas destas, non? A situación da escola daquela, fala dunha mestra falanxista que a nai volveu tamén a pedir axuda para lograr que conmutaran, non? A pena de morte do pai e o liberaran da morte, e que a falanxista lle di, mira, vaite a ofrecer a Santa Rita a ver se consigues algo, non? Bueno, pois este home, a Antonio Monroy, que aos seus 90 anos, despois de estar na emigración, porque xa vos digo que aparece como un reflexo do que foi aquela época, non? Tivo que marchar a emigración, igual que algún irmán, volveu, e desde a volta pois xa entra en contacto con xente que participa no movimento memorialista e sigue, pois, igual que Josefa Mojón, da que vos falaba antes, pois cun activismo impresionante digamos que no objetivo de facer coñecer a xente, deu charlas en institutos, participa en todo cantos actos hai da memoria histórica e, desde logo, cunha mensaxe de esperanza, nunca de pesimismo, senón que o que quere é facer participar e que a xente coñeza o que pasou para que non se volva a repetir a historia, non? Leo simplemente xa para rematar, bueno, escribiu un poema, ou xa ten diferentes escritos tamén sobre contando un pouco toda a súa experiencia. Leo pois unha esquela que publicaron tamén no Faro de Vigo con certos problemas. Adolfo Monroy Figueroa, asesinado a los 41 años el 12 de noviembre del 36 por un conocido armador de Bouzas, y dejó viuda y 9 hijos. Nos quitaron el derecho a conocerte, nadie nos puede quitar el derecho a recordarte. E iso é precisamente o que se pretende un pouco tamén con todo este programa, non? Desde o recoñecemento a homenaxe para todas estas xentes que participan e, por suposto, para toda a xente que sufriu pois as atrocidades da barbarie fascista. Poñemos un anaquiño, un petisquiño. Eu creo que a entrevista máis emotiva, non? Que creo que o resultado, non? Creo que quedou así dos máis fermosos, que é o de Josefa Mojón. E, bueno, un petisquiño de 2 minutos para que vexades un pouco sentir a idea deste proxecto. Son Josefa Mojón Vázquez, nací no 10 de outubro de 1932. Era irmán de meu irmán Antonio, que foi fusilado o 31 de outubro de 1936, en Vigo. Bueno, os mojóns éramos de izquierdas, e seguimos sendo de izquierdas, pese a quen lle pese. Pero a coñencia decidían que matalos, que son un peligro.
de que lle enseñaba aos rapaces a ler e a escribir. E despois, cando os trouxemos aos 5 anos, puxemos a lápida. Entonces, claro, deronlle a queixa un sobrinho de meu pai, o sobrinho contou a meus irmáns viñeron a casa, papá, temos que sacar a lápida por encima do meu cadáver. Nós non mencionamos a nadie, só poñemos unha guadaña. Se se sinten guadañas, nós non lle temos a culpa. Si, miña nai despois, a Guardia Civil ainda lle meteu tiros por debaixo da porta, despois de matar o meu irmán. E a miña irmán, cando viña da escola, collían ortijas e dabanlle polas pernas. Había unhas rapazas máis grandes, pero ben non sabía arnais, pero non... Si, cando chegaba a casa, coas pernas todas ortijadiñas, miña nai iba a falar co arnais, pero bueno. Eu diría aos rapaces de hoxe que foran máis humanos, que se repartira o ben entre todos, que todos convivíramos e leváramos a vida sin rencor, sin maldad, sería o máis hermoso. Pero non é verdad. É importante, eu non quero que isto se olvide. Por iso fago todo isto, para que a causa non se olvide. Bueno, non sei se queredes facer algunha pregunta, non, ao mellor non tanto a min como a Eva Mejuto e a María Xesús Escudeiro, as que teño que dar as grazas por este proxecto, así como a toda a equipa que está detrás delas, a Marcos e a todo o mundo que está detrás desto, e como non, a nosa técnica de memoria histórica, Monse Fajardo, que xa sabedes que case que é imprescindível nestes proxectos. Algúnha pregunta? Non? Bueno, pois moitísimas grazas e xa vos as avisaremos nas próximas ocasións. Graciñas.